Unha vez comentada algún contraste de independencia, pasamos cas medidas de asociación. Os contrastes de independencia, polo menos o Che Cadrado, ten o inconveniente de cando os datos son moi numerosos é moi fácil que resulte significativo. Menciona como que existe relación entre dúas variables cando en realidade a asociación é moi baixa. Como se pode comprobar eso? Pois con medidas de asociación. A medida de asociación, por decir de alguna forma, mide o efecto que ten unha variable sobre outra. Eso pode nos dar unha idea sobre se é grande ou pequena, independientemente de que o contraste diga que é distinta de cero ou non. Pode ser distinta de cero, pero moi pequena. Entón, o cálculo das medidas de asociación deixaría un pouco máis claro ese tamaño real. Entón, as medidas de asociación que imos usar son que vos vou propoñer son estas. Antes, outra cosa máis, unha medida de asociación que mide a asociación ou relación entre as variables. É a mesma idea que ten o coeficiente de correlación para variables numéricas, pero estas son para variables cualitativas. Clasifiqueinas según dúas das súas características. Unha delas é o tipo de variables que comparan. Se as variables son de tipo nominal, as dúas, ou unha de, polo menos, é nominal e que a outra é ordinal, este é o grupo de medidas que se lle pode aplicar. Mentres que no caso de que as dúas sean ordinais, temos estas específicas. De todas formas, aunque sean ordinais, podemos traballar con elas como se non o fose, como se fosen nominais, e aplicarlles estas variables, estas medidas. O único, ao revés non se dá. Se son nominais non podemos aplicar as de medidas ordinais, que son específicas. Se podemos usar en ordinais as de variables nominais, que ventaxe ten estas? Pois que estas consideran o orden. A Q de Joule, etc., resulta indiferente que se poidan ordenar, pero estas, as de medidas ordinal a ordinal, teñen en conta esa posibilidade, se respetan a orden a hora de relacionarse. Por lo tanto, son máis eficientes para este tipo de variables. A outra cualidade que separa é en medidas simétricas e direccionais. Nas medidas simétricas non imos supoñer que unha variable influe sobre outra, que supoñemos que hai relación, pero a súa posición é equivalente. X influe sobre Y e influe sobre X están relacionados. Mentres que nas direccionais si poden influir. Nun exemplo que víamos, aparecía a idade dos traballadores e nivel de estudios. Os común dinos que a idade pode influir no nivel de estudios, entón teria sentido aplicar unha medida direccional de idade, nivel de estudios sobre idade. A idade influe no nivel de estudios, de acordo? Mentres que se nos resultase indiferente, podríamos usar simétricas, de acordo? Esa é a outra separación que estableceremos nas nosas medidas. Vamos ahora cas primeiras, as máis simples. Úsanse solo para tábuas dúas por dúas, para dúas variables dicotómicas. A primeira delas é a Q de Joule. Calcúlase a partir dos elementos, dunha visión en diagonal dos elementos. Unha diagonal, produto dos elementos dunha diagonal menos os elementos da outra, dividido entre o mismo pero sumado. O valor que pode tomar a Q de Joule oscila entre menos 1 e 1, sendo cando esta medida vale 0, está indicando que a relación é de independencia, non é a relación entre as variables. Cando é igual a 1 ou menos 1, é perfecta. Se é positiva, asociación positiva, se é negativa, asociación negativa. Isto ten sentido porque se soe asociar as variables dicotómicas a algunha propiedade. Entonces, existe esa propiedade? Non existe. Existe valor 1 para a dicotómica, non existe valor 0.
e así para outra. Entonces, se a existencia de A implica a existencia de B, hai unha relación directa. Se a existencia de A implica a non existencia de B, entón é unha relación inversa. Esa sería a explicación. De acordo? Porque se non tuvéssemos unha capacidade de ordenar, non ten sentido a asociación positiva e negativa. Ben, isto Q de Joule, valores entre menos 1 e 1, cero independencia, positiva asociación positiva e asociación negativa, valores negativos. Tamén para variables 2x2, para variables dicotómicas, o coeficiente phi arriba é igual a Q de Joule, pero abaixo é a raíz cadrada do produto das frecuencias marxinais. Considérase que esta medida é equivalente ao coeficiente de correlación calculado con variables que son solo 0 e 1, que terían un valor semellante. Toma tamén valores entre menos 1 e 1, e o 0 significa independencia, mentres que valor positivo, asociación positiva, e negativo, asociación negativa. Ten unha versión que se pode usar con unha fórmula diferente, pero tamén se chama coeficiente phi, e podes usar para tábuas máis grandes. As seguintes van depender do cálculo do estatístico chi cadrado, igual que se facía cando co contraste chi cadrado de independencia. Calculamos a diferencia entre as frecuencias conxuntas observadas e as teóricas. Canto máis asociación haxa entre as variables, maior será esta diferencia. O mesmo razonamento que se facía para contraste de independencia. Ben, entonces, a partir deste cálculo, retocando, dunha forma ou doutra, temos varias medidas. Primeira delas, coeficiente de contingencia de Pearson. Raíz cadrada do valor do estadístico chi entre ese valor do estadístico chi máis o número total de datos. No caso extremo, toma valor mínimo 0 e valor máximo 1. Pero é un caso extremo porque sería cando hai niveis infinitos. Ter independencia é unha asociación perfecta. Para eso non vai pasar, non existen tábuas con niveis infinitos. Por lo tanto, hai que fixarse en situacións máis reais. Este coeficiente de contingencia soese usar, o sea, é máis fácil de saber o límite, en tábuas cadradas, co mesmo número de filas que de columnas. Nese caso, este coeficiente oscila entre 0 e independencia, e a asociación perfecta é a raíz do número de filas menos 1 entre o número de filas. Ben, dado que sabemos para estes casos cal é a cota superior, ten sentido dividir este coeficiente entre esa cota. Calculase o que se denomina coeficiente de contingencia corrixido. Este si vai oscilar entre 0 e 1, pero, claro, solo se usa para tábuas cadradas, con o mesmo número de filas e o mesmo número de columnas. Con esta mesma idea, pero para todo tipo de tábuas, é o coeficiente phi. Calculase é a extensión do anterior coeficiente phi para todo tipo de tábuas e a raíz cadrada do estatístico chi cadrado entre o número total de datos. O seu valor mínimo é 0, situación de independencia, e o máximo, aunque considerando todos os casos posibles podería dar 1, para cada caso, para cada tipo de tábua, o máximo que pode conseguir é a raíz cadrada do valor mínimo de número de filas menos 1, número de columnas menos 1. Sería a asociación perfecta. Ben, se isto é o valor máximo que pode conseguir, se o incluímos na fórmula, teríamos outra medida distinta que oscila entre 0 e 1. De aquí de onde sai a V de Cramer. Raíz cadrada do estatístico chi cadrado entre o número total de datos multiplicado por o mínimo de filas menos 1 ou columnas menos 1, o valor menor destes dous. A V de Cramer si vai oscilar entre 0 e 1. 0 independencia, 1 asociación perfecta.
De todas formas, a cuestión é o V de Cramer cando os valores de asociación son altos, baixos ou como. Que criterios seguir. A verdade que non se ve moito por aí. De feito, caso outras medidas non consiguen atopar ningún criterio. Pero sí para o V de Cramer, que de feito é a máis usada dentro deste tipo de medidas. Para o V de Cramer propóñovos para esta clase, por lo menos para esta materia, esta separación dos seus valores, que se o V de Cramer é menos que 0,1 non é asociación. Hasta 0,25 baixa, hasta 0,35 media, 0,4 media alta e a partir de 0,4 considera xa alta. Se pensamos como traballa o coeficiente de correlación, 0,4 si é baixo un coeficiente de correlación, pero son cálculos distintos. Aunque a tendencia é a interpretarlo da mesma forma, non funcionan igual, non só teñen valores tan altos co V de Cramer. A proposta non é máis que unha adaptación desta outra, basada nun libro. Ben, esta é a proposta. Básase, ou esta extraída dun libro clásico destes temas, pero o inconveniente desde o punto de vista para esta materia é que considera varios valores de K. Entón, según K é o número menor de filas ou columnas. Entón, según se un ou outro, considera un tamaño distinto. E digamos que comiendo tamén outra proposta que encontrei nunha Universidade de Canadá, fixen unha síntese así para calquera valor de K, digamos como uso nesta materia. Isto sería, digamos, se usásedes profesionalmente, isto sería o que deberíades ter como referencia. Ben, vamos ahora con como serían algúns exercicios con estes parámetros. Xa non vou facer porque simplemente aplicar a fórmula Q de Joule e o coeficiente phi de 2 por 2, pero vamos ver un caso que xa vimos no contraste de independencia de relación das variables cualitativas con 3 niveles cada unha. Entón podo calcular o coeficiente de contingencia. Necesito simplemente o chi cadrado calculado ca fórmula habitual, xa explicada no contraste de independencia, e a partir deste valor despois é simplemente aplicar a fórmula. Raíz de chi cadrado entre chi cadrado máis o número total de datos. Número total de datos 600, etc, etc, coeficiente de contingencia, raíz de 42,42 entre 600 más 42,42. Ben, a hora de interpretarlo, hai que ter en conta que 0 é unha situación de independencia e cal é o máximo posible. Ben, o máximo posible, dado que estamos nunha tabla 3x3, é a raíz de 2 tercios. Raíz de número de filas menos 1 entre número de filas. Ben, vemos que está cerca da situación de independencia, pero podemos considerar que a relación é pequena, pero significativa. É o que me está indicando este valor. Podríamos usar o coeficiente de contingencia corregido simplemente dividindo o coeficiente de contingencia entre este resultado, raíz de número de filas menos 1 entre 3, que é o que me di esta forma. Ese sí oscilaría entre 0 e 1. A interpretación sería a mesma. A seguinte é o coeficiente phi, raíz de chi cadrado entre n, con un máximo raíz do menor valor de número de filas menos 1, número de columnas menos 1. Simplemente raíz de esto entre esto. O máximo 3 menos 1, 3 menos 1, 2, mínimo de 2 e de 2. Valor menor de esto menos 1, esto menos 1.
é a raíz dese resultado, raíz do menor valor de 3 menos 1 ou 3 menos 1. O sea, 1,41. Comparamos 0,26 con 0 e 1,41 como máximo. Tamén é significativo, pero pequeno. Vamos co V de Cramer, que ese sí é o máis importante. Calcúlase a expresión é igual raíz de x cadrado entre o número de datos por m, que é esta expresión. Número de columna menos 1, 3 menos 1, 2, 3 menos 1, 2, o menor valor, 2. Aplicado a fórmula, isto é o que queda. Según os criterios que vos comentei antes, ese 0,188 será unha asociación baixa, pero non nula, claro. Estas medidas que vimos hasta ahora eran medidas simétricas para variables nominais. Non lles importa que sean ordinais ou non. Podemos aplicar as medidas ordinais, pero tratándoas como se fosen nominais, sen que importase a orde. Nas seguintes medidas va a seguir sendo para variables nominais, pero va a ser direccionais, non simétricas como as anteriores. Só se vai importar que influe sobre que. Vamos considerar que a variable x pode explicar unha variable y ou viceversa. Vai ser a lambda de Goodman-Kruskal, unha medida direccional. Ben, unha particularidade é que neste caso a lambda igual a 0 non implica independencia. Implica simplemente que estamos cerca de 0, pouca asociación, pero non teñen por que ser independentes. Pode existir algunha relación que non recolle esta medida. Mentres que no lado oposto, lambda igual a 1 se significa asociación perfecta. Toma valores entre 0 e 1 esta variable. Esta sería a súa expresión, que se entende moito mellor visto así descrito desta forma. Hai que calcular o número de acertos condicionado, o número de acertos marginal e o número de acertos máximo. E realmente o que estamos medindo é se nós usamos para se x explica y e usamos x para predecir o valor de y, canto conseguimos reducir a porcentaxe de erro cometido facendo esa predicción. Vexámoslo con un exemplo na tabla. O mesmo caso, idade e nivel de estudios. Supoñemos que é a idade a que actúa sobre o nivel de estudios, a que influe. Entón, a cuestión é facer unha predicción. Como podemos chega un traballador desta empresa do que non sabemos nada e intentamos predecir o seu nivel de estudios. Como podemos acertar máis? Se non sabemos nada, a única información que temos é esta. Hai tres tipos de nivel de estudios. O máis frecuente é o de estudios primarios. Sen outro tipo de información, e o acerto máis se digo sempre estudios primarios. Sería o número de acertos máximo. No, perdón. Sería o número de acertos marginal. Desa sola variable, sen ter ninguna outra información. O máximo sería 600, os conseguís acertar todos. Pero usando o criterio de decir maximizar os acertos sen saber nada, é coller predecir sempre o valor máis frecuente. Acerto en 276, fallo no resto. Isto é cando non usamos ningún outro tipo de variable. Pero eu sei que os traballadores teñen un nivel de idade. Entonces eu podo variar a miña predicción según os niveis de idade que me dean. Dime un traballador está entre 20 e 35 e podo predecir unha cousa. Dime que está entre 51 e 65, podo predecir outra. Esos van ser as frecuencias condicionadas. Ese é o número de acertos condicionado. O número de acertos marginal é o mesmo de antes, é o que acerto sin usar a idade
Pero vexamos como cambia a situación. Supoñamos un traballador que está entre 20 e 35 anos. Isto é a información que teño. Como acerto máis? Pois dicindo que ten estudios primarios. Acerto en 36 casos de 96. Entón, anoto 36. Se me din que ten entre 36 e 50 anos, as súas frecuencias son estas. O máis frecuente é FP de primeiro grado, que hai 96. Entón será o que diga para maximizar o meu ratio de acerto. Direi sempre FP de primeiro grado. Fallarei en moitos casos, pero en 96 acerto. Finalmente, para 51 e 65, os máis frecuentes son os de estudios primarios, outra vez. 168 é o máximo que podo acertar usando como criterio a frecuencia condicionada. O máis habitual é este 168. Co cal teño o número de acertos condicionados variando a miña predición en función do nivel de idade é de 300. Vale, con isto calculo a lambda. Será número de acertos condicionados menos número de acertos marginal dividido por número de acertos máximo menos número de acertos marginal. Moi pequeno, 0,07. A proporción de mellora é moi baixa respecto do que tiña, é dun 7%. Entón, esta é a forma de calcular a lambda. Podría facelo ao revés. Podía, se me dan o nivel de estudios, intentar predecir a idade. Sería a lambda de I influe sobre X. I explica X. De acordo? Son direccionais. Ben, aínda que sea direccional a lambda, nos podemos combinar estas dúas fórmulas e construir unha lambda simétrica. Sería este de aquí. 2n dúas veces o número de acertos máximo menos os acertos marxinais dunha variable menos os da outra e despois, aquí o mismo, e despois os acertos condicionados das dúas variables. Así construíse unha lambda de Goodman-Kruskal simétrica. Tamén a interpretación, se as variables son independentes vale 0, pero 0 non implica independencia, implica simplemente pouca asociación. En o extremo superior, asociación perfecta. 1. As seguintes medidas serán para variables ordinais, as dúas. Teremos na táboa os valores dunha variable ordenados e as valores da outra tamén. Entón, o primeiro concepto, un concepto que vamos usar nas dúas medidas que nos faltan, é pares concordantes e discordantes. A relación que existen para dos individuos os valores das súas variables. Digamos, temos dos individuos, un con valor de X, outro de Y e viceversa, para B. Se X é menor que X, pode pasar que Y sea tamén maior que Y, tenemos un par concordante, ou ao revés, que sea menor, pasa a ser discordante. Pode ser tamén igual, que sea un par empatado. Imos ver isto con un exemplo, pares concordantes, discordantes e empatados. Un individuo calquera ten un valor de X e un valor de Y. Supoñamos que X é igual a B e que Y é igual a N. Outro ten un valor de X, pode ser tal, e un valor de Y este. Un terceiro ten, pois, por exemplo, X e Y. Non, mellor,
X e Y. Como é a relación entre estes pares? Por exemplo, están ordenados de menor a maior, por lo tanto C é maior que B. Temos que o X de Pedro é maior que o de Luís. Que pasa co Y? Tamén. O é maior que a N. Neste temos dous casos ca mesma relación. Por lo tanto, Luís e Pedro son pares concordantes. Ben, que pasa con Luís e Elena? Temos que B é menor que a D. Pero N é maior que M. A dirección é oposta. Neste caso, este par é discordante. Ves esa relación. O mismo que Pedro e Elena. C é menor que D, pero O é maior que M. Discordante. Non teñen direccións distintas. Podemos ter, por exemplo, outra con X igual a e un Y igual a M. Que pasa, por exemplo, Luís e Petra? B maior que A. Y que N maior que M tamén. Neste caso, concordante. Pero que pasa, por exemplo, con Elena? D maior que A, correcto, pero M e M son iguais. Isto é un par empatado en Y. De acordo? Se fose así, isto sería un par empatado. Están empatados os dous, Elena e Petra. E isto é empatado en X. De acordo? Estos son os tipos de relacións entre pares que poden existir. Según teñan a mesma dirección as dúas variables, se dirección oposta, ou se teñen algún deles igual ou os dous. Ben, pois tendo en conta P concordantes, Q discordantes, empatados en X, empatados en Y, construense as novas variables direccionais. Para variables ordinais. A gamma de Goldman-Kruskal non considera para nada os empatados, solo a diferencia entre concordantes e discordantes, dividido entre a suma do número dos dous. Esta gamma toma valores entre menos 1 e 1. Gamma igual a 0 é independencia, asociación perfecta negativa e asociación perfecta positiva. Aquí o de negativo e positivo ten sentido, por que estamos falando de variables que se poden ordenar. De acordo? Entón, a relación entre pares concordantes e discordantes é o que dá o valor para este coeficiente. O seguinte é a lei de Sommer. Neste caso é direccional, posto que X podemos considerar se X explica Y, ou ao revés, se Y explica X. Simplemente engadindo no denominador se X explica Y, os empatados na variable explicada. Se Y explica X, os empatados na variable explicada que ora é X. Neste caso, 0 implica independencia, menos 1 e 1, asociacións perfectas, negativa e positiva. E queda finalmente a versión simétrica da lei de Somers. Arriba o denominador non cambia, pero o numerador, en vez de ser un só dos empatados, é a media dos dos empatados, dunha variable máis outra, entre dous. Igual que antes, aquí non hai influencia nun sentido ou noutro, e se D é igual a 0, e independencia menos 1, asociación perfecta negativa, e 1 perfecta positiva.
Ben, solo queda unha cousa. Como se calculan os valores de P se temos unha tabla? E de Q. Ben, vayamos con esto. Vou contar o número de pares concordantes en total, pero empezo por aquí. Os pares AM, hai dous diferentes. Cales son concordantes con eles? Pois a concordantes os que X teñan calquera destes tres maiores que A e Y calquera destes dous que son maiores que M. O sea, todas estas frecuencias. Este 1 representa os pares BN. B maior que A, N maior que M. Concordantes. O mismo este 3 representa BO igual CN, CO, etc. Por lo tanto, se un individuo ten un par AM, todos estes serán concordantes con él. En total, 3, 4, 5, 7, 10. E como son dos individuos AM, 10 por 2, 20. Xa sabemos os concordantes que ten este de aquí. Pasamos ao seguinte, este. Os M's non son concordantes, porque son maiores que N. Hai que mirar sempre na outra dirección. Por lo tanto, BC e D e solo é para aí. Solo vai ter 5 concordantes. E como solo hai un a N, será 1 por 5. O 3 non vai ter ningún concordante, porque se A é menor que B, C ou D, O non é menor que nada. Non pode ter concordantes. Descartando. E pasamos á seguinte fila. BM. Os pares BM son concordantes, C e D son maiores, entón NO maior que M. Serán estas 4 posicións, 6 en total. E ademais hai 4 pares BM. 4 por 6. Fixémolo para este, ahora para este. Son concordantes. Estes X son maiores que B, pero maior que N solo está este O. Coincide con esas dúas celas. 2 por 1. Vale, contamos os destas filas e os destas filas. Faltame estas. C, solo ten un X maior que o D, pero aí corresponden N e O. 3 por 0, o sea, nada. Pero porque aí hai un 0. Vale, este de aquí, CN, solo ten un par concordante, DO, que este de aquí non ten nada, sería 1 por 0. 1 por o que ves aquí que é 0. En total, 51 pares concordantes. Vamos ahora cos discordantes. Facemos ao revés. Empezamos por aquí. Son discordantes. Se estes tres son máis pequenos que D, son discordantes os que teñen aí maior, o sea, estes. Se os pares D, M, discordantes, ABC e NO. En total, 6, 9, 11. E só hai un par de M. Neste de aquí, funcionando igual, sean estes tres discordantes. Por que? Temos os 3 menores que X
e n solo ten un maior. Refírome aos pares de n. 8 por 3. Vale, este non ten ningún discordante, porque todos os valores de x son máis pequenos que a d, e todos os valores de o son máis pequenos que... todos os valores de y son máis pequenos que o. Se non hai discordantes. Vamos para acá. Son máis pequenos a b e máis grandes en o. Discordantes estes. 8 por 0 por 0. Isto era Cm. Cn é que é máis pequenos estes dous e máis grande este. 6 por 1. Este xa non o temos en conta porque non ten is máis grandes. Seguimos baixando. X máis pequeno e máis grande. Estes 4 por 4. Tal. Este só ten un discordante. Como é Bn, ten A un X máis pequeno e un O máis grande. 3 por 1, 3. Se queremos calcular a gamma, que é a que teníamos primeiro, P menos Q, e P entre P máis Q. Teño unha relación levemente inversa. De acordo?